Ola, cando vaiades de compras por Londres, nos invitamos vos a visitar negocios divertidos, así que imos falar sobre xogueterías. Máis clásica é Hamleys, que é a máis antiga de todas. Está situado na rúa Regent Street. Ten 7 plantas con máis de 50.000 xoguetes en venda. Ao entrar na tenda, os traballadores están facendo demostraciones dos xoguetes. También hai demostraciones na xoguetería de Harrods, que son unos grandes almacenes moi famosos e onde podéis atopar xoguetes baratos e outros carísimos. Está na rúa Brompton Road en Knightsbridge. Para rematar, proponemos algunas tiendas temáticas, por ejemplo a Disney Store, que está en Oxford Street con todos los personajes míticos de las películas de Disney. También a M&M World, que está en Leicester Square.
Lego Store que está en las Square. Allí puedes ver un Big Ben feito con Legos o un vagón do metro tamaño real. Paga a pena ir, aínda que sexa só por facer unha foto con un Shakespeare tamaño real.